Si se concretase, sería un proxecto amplio que tamén abarcaría esa segunda parte de produción das pezas, non só de composición dos automóviles. Optimista, por suposto, o meu deber como presidente de Galicia é intentar captar investimentos para a nosa comunidade, investimentos potentes e que creen postos de traballo. Esa foi a razón da viaxe que fixen, esa foi a razón de todas as xestións, pero este é un proceso longo, un proceso complexo, un proceso que non só depende da Xunta de Galicia e, polo tanto, toda a prudencia é unha demanda de información importante, creo que hai que mantela ata o final e ojalá que o resultado sexa positivo. Se isto é un logro, será un logro de todos aqueles que aportaron para que fora posible. Eu recoñecín públicamente o traballo que está facendo todo o mundo, lóxicamente un investimento importantísimo para a Galicia e, polo tanto, se é importante para a Galicia, quero pensar, estou seguro, de que tamén o é para a España, da que formamos parte. Polo tanto, tamén lle interesará ao Goberno Central que veñan investimentos ás diferentes comunidades autónomas. Por lo tanto, eu pedín colaboración, sinceramente creo que estou tendo e se finalmente temos un resultado positivo, será un mérito colectivo dos que temos a obriga de que estas cousas sexan posibles. E respecto ao emprazamento, temos dito moitas veces, a nosa obriga é presentar os emprazamentos que consideramos máis axeitados en Galicia, pero despois cada empresa, cada promotor dun proxecto elixe entre os presentados o que cree que son máis convintes e, por lo tanto, houve varias opcións. Se ao final fructificara, será a decisión que os promotores, que a empresa considera máis idónea para os seus intereses.